Amigas e amigos de Explora Dumbría, aquí estamos noutro programa máis, xa rematando en esta programación que levamos xa máis de 2 meses e medio planificando dentro do Concello de Dumbría, amosando os sitios e lugares relevantes, de fermosos, de natureza, de patrimonio cultural. Vamos a parar este mes de agosto un pouquiño e seguiremos con esta sección que a verdade estamos contentísimos da repercusión que está tendo. Concretamente a semana pasada fixemos Ponte Peón e estes días vemos que hai moita xente que vai a visitalo e iso nos fai que sigamos con moitas gañas de seguir facendo esta sección. Hoxe estamos nun sitio tamén moi importante do Concello, un sitio simbólico, peculiar, con historia. E antes de descubrir onde estamos, vamos a ir camiñando un pouquiño e seguramente igual xa saberedes no lugar que estamos. Bueno, como moitos vos podedes imaginar e seguro que xa adivinachedes, estamos nos lugares, nas inmediacións da Pedra Cabalgada, Pedra do Brazal. E aquí temos dous lugares dos que falar particularmente. Unha sería o Castro do Logoso, que ten unha historia moi peculiar, e outra sería a Pedra Cabalgada, que é un símbolo do Concello. Primeiramente vamos a tocar o tema do Castro do Logoso, que aí ao fondo veríalles a ubicación. Ahora mesmo é moi complicado acceder a él, pero xa vos damos a ubicación que está xusto no lado da Pedra Cabalgada, nesa montaña, e que se pode acceder tamén, pero repetimos que ten un complicado acceso polo lugar do Logoso. Este castro está situado a uns 400 metros ao suroeste do lugar do Logoso. Polo lateral sur consta de 3 murallas de pedra e polo lateral norte protexe unha fortificación amurallada con restos do foso protector. Vedes que hai moitas pedras tamén con varias formas debido á erosión dos moitos anos que teñen. Na cima existe unha placa alongada con profundos ollos partida por un rayo, o que fai supoñer que era a mesa de sacrificio dos deuses. Sabedes que estes castros tamén están rodeados de lendas. Comparte con moitos outros castros a lenda da existencia dun caldeiro de ouro enterrado no castro. Nesta época castrexa encádrase a lendaria batalla liderada polos míticos xefes dos primitivos poboadores galegos célticos e Noerio, sobre a que escribiu o historiador Benito Viceto, inspirou a Eduardo Pondal para o seu poema O combate de Dumbría. Dicir que esta poesía foi a última escrita por Eduardo Pondal, o poema O combate de Dumbría. A ubicación do castro correspóndese co coñecido como Castelo do Logoso, nome que se debería á existencia dun asentamento medieval que sería destruído na revolta dos Ismandiños. Existiu a parroquia de Santa María do Logoso, situada no lugar do hospital, que ata o século XVI foi cabeceira da freguesía propia que contou con máis antigo dos albergues coñecido neste camiño de Santiago. Este hospital de peregrinos foi doado ao Cabildo compostelán por un tal Estevo, grego natural de Ulgoso, Logoso. Como vedes, esta é a particular historia deste castro do Logoso, deste castelo, que non podemos abrir moito as panorámicas por culpa do aire,
pois temos que ceñirnos a esta visión, pero tedes aquí a historia desta zona. Explora Dumbría non podía faltar a cita de vir a Pedra Cabalgada ou a Pedra do Brazal. Como vedes aí ao fondo, este xa é un símbolo do concello. Recordamos que o trofeo que se levou Purito Rodríguez cando se proclamou campeón na volta a España na etapa do Ézaro, pois o trofeo era a Pedra Cabalgada, que a fixo o escultor que está afincado en Carnota, Nacho Porto. Fixo un traballo magnífico, pasou aquí moitos días, pois collendo as medidas, collendo a forma da pedra, e fixo un traballo, a verdad, que é fenomenal. Sabedes que ten unhas formas curiosísimas debido á erosión dos anos. Hai algún estudio feito pola universidade, vale, que vamos a dar aquí algúns datos do que é esta pedra, non? Que sabedes que o máis significativo é que a mole de arriba, digamos, a masa grande de arriba, pois está suspendida nunha superficie moi pequena, non? Aproximadamente ten 50 centímetros, vale? Está suspendida esa gran pedra. Na parte superior ten pías, sabedes que as pías pois son estes furados que son as erosións debido á chuvia, e vedes, bueno, pois que ten unha forma pois curiosísima. Aquí todo o mundo que pasa por aquí, tanto as probas deportivas, andainas, BTTs, todo o mundo fai a súa foto na Pedra Cabalgada. Todos os veciños de Dumbría, todos os veciños desta zona deberían de ter unha foto neste lugar. É un sitio imprescindible para visitar. Como vedes, é unha pedra granítica e que nos di na universidade que ten máis de 330 millóns de anos. Sabedes? É que estaba soterrada fai moitísimos millóns de anos e que foi indo cara á superficie da terra, cara aproximadamente ascendía 5 centímetros cada ano. O peso da pedra, pois máis ou menos aproximadamente ten un peso de 150 toneladas e vedes que está aí suspendida nesa superficie pequeniña. Bueno, vámonos a ir acercando, se o aire nos permite, porque estamos hoxe bastante limitados polo tema do vento. E sabedes, as formas que ten a pedra, estas capas que se foron creando cando foi a pedra surxindo das profundidades da terra. E vedes aquí tamén, sobre todo na parte superior é onde se encontran as vías, pero aquí tamén xa podemos observar un moito. E sobre todo o que chama a atención é a superficie pequeniña na que está apoiada a gran pedra esta, vale? Parece curiosísimo, todo o mundo que pasa por aquí pois ya resulta fantástico. Amigas e amigos de Explora Dumbría, pois ca Pedra do Brazal, ca Pedra Cabalgada, co Castro do Logoso, co Castelo do Logoso, imos a rematar e vamos a facer un punto seguido nesta sección de Explora Dumbría. Como dicíamos antes, 2 meses e medio amosando os lugares naturais do concello, cultura, o patrimonio. Seguiremos repetindo estes lugares, os sitios do río, que parece ser que foron os que máis impacto tuveron. Pois faremos outros programas nos mesmos sitios, nos mesmos ríos, pero no inverno, co caudal que se merece, cas chuvias, e repetiremos eses programas, non? Empezamos polo mes de maio no Chan das Lagoas e rematamos casi no mes de agosto na Pedra Cabalgada, dous símbolos
importantísimos do Concello. Nada máis, moitas gracias a todos, a todas por a vosa acollida, por estar aí todos os xoves. Esperemos que vos gustara esta sección e vémonos moi pronto. Bicos!